Éxito rotundo en Lousame. O Festival de Entroido colgou o cartel de Non hai billetes 5 días antes da súa celebración, nunha das edicións máis multitudinarias que se lembran no municipio. Preto de 700 persoas participaron nunha festa que se prolongou dende as 6 da tarde ata ben entrada a noite no Polideportivo Municipal Pilar Barreiro Senra. As novidades introducidas este ano, como adianto ao sábado, a recuperación do desfile de disfraces e o sorteo de vales en material deportivo, foron clave para atraer a tanta veciñanza. A tarde comezou coa actuación do artista infantil Pacolas, que presentou o espectáculo A Ramona Pequena vai á lúa, e fixo cantar e bailar a rapazada durante máis dunha hora. Ao remate foi o encargado de lanzar o foguete simbólico que deu paso á apertura dos hinchables e á degustación gratuita de filloas e orellas, elaboradas por 5 cociñeiras de Lousame. Un dos momentos máis agardados foi o desfile de disfraces, presentado polo mago Charlie Brown, no que participaron case 90 persoas. Ao remate, o alcalde Esteban Ares e a concelleira de Cultura Silvia Grafojo entregaron 3 vales por importe de 300, 200 e 100 euros en material deportivo, sorteados entre as persoas participantes. Un festival de Entroido que confirma o tirón das propostas familiares en Lousame e que deixa imaxes dun pabillón ateigado, disfraces, música e tradición nunha celebración que xa é unha cita imprescindible no calendario festivo do municipio.